Nacín, modestia fora, nun lugar onde o mundo se chama Celanova. Moitas vegadas a miña nai contoumo. O día que ti naciche, houbo estranas sinales no ceo. Outo era entón o vento de xaneiro. As pombas do solpor tornaban lentas, naserán sosegada. Arpas invisíbeles penduradas das torres centinelas mentían un rumor de frautas doces. Cando chegou a noite envolta en nardos, coutou a derradeira luz do día que aguniaba alá lonxe como brasa mortiza dun rescaldo. Como brasa mortiza ten sido a miña vida, como brasa mortiza dun rescaldo. Por eso vivo coa angueira de non saber se son lume ou se son somente fume dunha remota fogueira. Escoitan a voz de Antonio García Teijeiro, poeta vigués, Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, vigués distinguido, e hoxe con él na miña canle de YouTube en galego, imos facer unha conversa, imos manter unha conversa sobre a poesía de Celso Emilio Ferreiro, e ese poema precisamente era o que iniciaba este libro, o que abría este libro derradeiro poemario de Celso Emilio Ferreiro, Onde o mundo se chama Celanova, aínda que él escribía Onde o mundo chámase Celanova dun xeito prenormativo, porque este é un libro que se publicou originalmente no ano 1975. Son Antón García Fernández e benvidos a todos e a todas a un novo vídeo na miña canle de YouTube, Antón GF. E agora, Antonio, moitas grazas por estar aquí na miña canle unha vez máis para falar dun home que eu sei que para ti é importante, e quero comezar preguntándoche algo importante, que é cal é, ou cal dirías ti que é, a túa relación persoal coa poesía deste gran poeta de Celanova que é Celso Emilio Ferreiro. Hola, Antón, encantado de estar aquí, conversar, parolar, arredor dun poeta que para min é fundamental no meu decorrer da vida, porque cando eu comecei a sentir a poesía como unha arma realmente, como dicía Gabriel Celaya, en daquel falaba de futuro, eu xa falaba daquela de presente, para min Celso Emilio era esa voz necesaria para rachar injustizas, para aferrarme a alguén que dende o primeiro momento me cativou co súa poesía, a poesía de loita, a poesía como compromiso, sobre todo, compromiso social, como compromiso humano. Esa poesía que eu precisaba para que me dese azos e dar e avanzar na miña procura de mí mesmo. E ademais, despois tive a sorte de coñecer a Moraima, esa muller maravillosa que salvou a Celso Emilio Ferreiro contra él mesmo en moitísimas ocasións. Tivemos unha relación de familia prácticamente, ceábamos xuntos na súa casa, na nosa, falábamos, contábanos mil cousas. Ben, iso fixo aínda máis achegarme á súa poesía, á súa personalidade tamén. E logo tiven a sorte de facer dous libros, unha antoloxía na Biblioteca das Letras Galegas de Edición Xerais, e un Celso Emilio Ferreiro para nenos, que lo de nenos era unha maneira de dicir, por dicir, porque viña así un pouco de editorial, pero realmente era un Celso Emilio Ferreiro para todos, en Edicións de la Torre. Así que para min Celso Emilio é o poeta do compromiso, porque eu creo que o compromiso é un acto, é unha palabra, evidentemente vencellada directamente a Celso Emilio Ferreiro,
porque, e con isto remato esta primeira intervención, porque Celso Emilio Ferreiro estaba comprometido coa poesía, estaba comprometido coa liberdade, estaba comprometido coa terra e estaba comprometido coa lingua. E todo isto realmente fixo que para min Celso Emilio fose un referente, porque eu precisaba da poesía para comprometerme coa terra, cuxo amor me roubou o franquismo, me roubaron entre uns e outros, facendo ou dando unha visión de Galicia folclórica e moi lonxe da súa verdadeira realidade, de non coñecer a súa historia, e cando non se coñece a historia dun pobo, non se pode amar o pobo. Así que, co compromiso coa poesía para min, chegou o compromiso coa terra, o compromiso coa terra levoume ao compromiso coa lingua, e finalmente acadei unha certa liberdade, porque libres, libres non somos nunca. E todas esas ideas, todos eses elementos dos que falas, o compromiso, a terra, tamén a infancia, e moitas outras cousas, a relación de Celso Emilio Ferreiro coa súa muller, con Moraima, que xa mencionaches. Todo isto aparece, está recollido neste libro de 1975, neste poemario que é Onde o Mundo se chama Celanova, que escribiu Celso Emilio originalmente en galego, e que despois el mesmo pois se autotraduciu, porque era algo que adoitaba a facer Celso Emilio ao longo da súa traxectoria poética. Antes de comezarmos a falar deste libro en particular, gustaríame saber, Antonio, como lembras os teus primeiros contactos coa poesía de Celso Emilio Ferreiro? Como foi? Onde foi? E como esa poesía, de algún xeito, tivo unha influenza sobre a túa propia poesía? Os meus primeiros contactos coa poesía de Celso Emilio Ferreiro, despois de escoitar, falar dele, etcétera, etcétera, foron a través de tres libros da súa obra poética completa na editorial Acal. E realmente era e segue sendo, porque eu a teño como ouro en pano, unha edición bilingüe, que ás veces mesmo veume ben para entender algunha cousa puntual. E aí comprendín eu que Celso Emilio Ferreiro posuía unha voz poética moi potente. A súa poesía posúe unha forza comunicativa moi salientable, e ademais eu sempre notei a Celso Emilio Ferreiro na súa poesía como alguén moi apaixonado do que di, como expresa, como hai tanta expresividade que ás veces digamos que repite máis ben consoantes para que fugaz, ese fugaz con moitas zetas, moitos signos de admiración. É dicir, é unha poesía efervescente, dende logo, porque eu creo que Celso Emilio Ferreiro é un buscador de luz das situacións escuras, cheas de sombras que lle tocou vivir, e creo que iso realmente a mí serviume para que él fose un auténtico referente, porque eu precisaba o mesmo. E na súa poesía topei esas ganas de cabalgar por terreos que ás veces eran inhóspitos, pero que realmente eu precisaba cruzar. E como eu tamén viví unha época de sombras, non tantas sombras como viviu Celso Emilio, pero que si deixou escrita na súa obra, eu sentime enseguida moi preto, moi cercano, dun home que viviu a vida a fondo, que se implicou na vida a fondo,
e que escribiu sobre a vida a fondo. E penso que Celso Emilio Ferreiro é un poeta ao que se lembra en moitos casos pola súa poesía máis social, pola súa poesía máis comprometida, pola súa poesía de meirande calado político, non? Tamén, bueno, pois a súa poesía satírica é tamén moi importante, pero curiosamente que política, que política, por suposto, poesía claro. Pero curiosamente este libro que eu recoñezo que é o que máis me interesa, o que máis me gusta da súa produción poética, que é Onde Mundo se chama Celanova, curiosamente presenta tamén unha cara diferente, unha banda, un lado diferente do Celso Emilio Ferreiro máis intimista, do Celso Emilio Ferreiro que xa na súa bellez, nuns intres xa finais da súa vida, pois está, penso que a través dos seus versos o que está a facer é relembrar certas cousas, lembrar certos momentos importantes da súa vida que están sempre ligados, que están sempre vencellados a terra e que están sempre vencellados a Celanova e a súa infancia. Non pensas que este é un libro en certo sentido máis intimista, máis autobiográfico que outros como poden ser O Soño Sulagado ou Longa Noite de Pedra? Eu penso que sí. Eu teño que dicir, por outra banda, primeiro quero dicir que para min este libro, Onde o Mundo se chama Celanova, é un poemario de regreso, un poemario de volta ás raíces persoais, sociais, políticas, paisaxísticas, etc., da súa infancia, da súa vida anterior, tras unha longa e complicada travesía. Eu entendo que realmente en Onde o Mundo se chama Celanova, esa poesía proclama, primeiro, que ama fondamente a poesía e que se está preguntando cousas sempre arredor da poesía. Pero realmente hai moitos temas neste libro. Neste libro, por certo, algo irregular, sobre todo na súa primeira parte. E non esquezamos que a última parte pois foi engadida posteriormente, porque na primeira edición creo que en Acal non aparecía, iba por libre. Pero neste libro hai unhas claras referencias á terra, á nenez, ás paisaxes, ás xentes, o recoñecemento do amor, a exaltación do amor, o agradecemento do amor na figura de Moraima. E ademais hai neste libro tamén moitas personificacións de elementos, pois digamos, naturais, por exemplo, como o vento é un auténtico símbolo da nenez do autor e a él recorre moitísimo, ou a saudade, por exemplo, coa que fala, coa que ten unha especie de diálogo coa saudade que a converte en personaxe, non? É evidente que Onde o Mundo se chama Celanova, nese libro, con este libro, latexa a autobiografía do autor. Polo que non debe extrañarnos que, se vos decatades, lendo este libro, hai un eu lírico que é o que leva o peso absolutamente de todo o poemario. Ese eu, porque el decide como unha necesidade que leva dentro, el decide falar del, falar dos seus soños ás veces escuros, falar do que perdeu, falar do que lle fixeron, falar de como foi transitando pola vida con distintos atrancos, e é como unha especie, non digo de
de, digamos, de testamento final, non tanto me atrevo a decir, pero sí que coa introducción da ese diario de abordo de Moraima, ¿no? O Moraima diario de abordo, pois consegue, digamos que expirse de amor, de recoñecemento, de cariño a esa muller, e mesmo chega a falar de algo que non sei se antes o faría tanto, pero dunha maneira moi diferente como é a morte, non? E non é que sexa realmente un testamento, como ti dís, pero sí que hai unha concepción clara de que a morte non anda moi lonxe, e por iso moitos dos poemas sí que falan sobre a morte. Eu teño a sensación, lendo este poemario, que de que Onde o mundo se chama Celanova é case que unha síntese da poética de Celso Emilio Ferreiro, porque, pois por moitas razóns, polos temas, polas temáticas que se presentan, porque sí é certo que é quizáis un poemario menos político, pero ese elemento inda está aí. Non sí. Desaparece completamente porque está no ADN da poesía de Celso Emilio Ferreiro, pero que ademais penso que case que unha síntese porque tamén é, en certo modo, escolma de algúns textos que xa aparecer e que xa tiñan aparecido noutros poemarios como Soño sulagado ou Longa noite de pedra, mesmo, que agora volven a insertarse aquí. E mesmo en revistas literarias tamén. Tamén, en revistas literarias, pero incluso tamén. Por iso que outros poemarios anteriores tamén. Sí, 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 por iso digo que é un pouco revoltallo en algunha situación e para min lle fai perder determinada frescura, non? Pero cando digo testamento non me refiro a un testamento de morte, sino a un testamento vital, en canto a que aquí está recollido prácticamente recollido o meu traxecto, o meu tránsito pola vida desde moi distintos puntos, non? Dixo José María Álvarez Cácamo, eu concordo con él, que o núcleo originario de onde o mundo se chama Celanova, o impulso motivador da posta en marcha do poemario é a saudade da terra que sente ben lonxe evocada dende Venezuela. E iso é aí que é unha cousa absolutamente que se palpa de maneira evidente, non? É un libro, dicías ti, de determinados temas, claro. Decir, o político ten certas, entendo político unha crítica de actuación de determinadas persoas, político, pero é sempre político en relación ao povo, a xente que o rodea, non? Os temas fundamentais que eu vexo neste libro, bueno, en primeiro lugar, esa nostalgia da vila da que se atopa afastada e que nun determinado momento, en algún poema, o poeta fúndese coa terra, con esa terra esquecida, nunha sorte de panteísmo total, non? Entón, está aí moi claro, e non é unha saudade, digamos que demasiado, por suposto, nada finxida, é auténtica, por o que digo, porque é capaz de fundirse. E é unha saudade que contaxia, que te fai pensar. Por outra banda, humaniza moitísimo a Celanova. Fala con Celanova como se fose un personaxe, unha personaxe. Conversa con ela e fainos partícipe do que Celanova era ou do que Celanova el sentía que era, non? Despois tamén está incluído nestes temas, aparece a lembranza da nai, non? A lembranza da nai, que ademais para ele algo que lle doe, moi doloroso, non? Porque como el sentiuse orfo realmente cando perdeu a nai, non? Entón, hai, recordando a esa nenez, digamos que hai un contraste entre os días, digamos, felices e transparentes
Danenez, e certos momentos de sombras, de soidade no adulto, non? Eso é outra das cousas que realmente se toca neste libro. Si queres, hasta aquí paro, depois seguimos con un pouco máis cos temas, como ti vexas, ou si queres ler un poema, ou... Falabas da terra, realmente a terra é un motivo fundamental deste poemario que aparece continuamente ao longo de todos os, prácticamente non todos os poemas, pero unha meirande parte dos poemas. Especialmente hai un no comezo do poemario que se chama simplemente Terra, que eu coido que é unha declaración xa de intencións do que para el significa a terra. Vou lelo porque son simplemente 4 versos, pero 4 versos moi potentes, con moita forza. Di: todo meu ser está ligado á terra, sébeme a terra todo na memoria, terra o camiño, terra a miña historia, terra esta voz que no deserto berra. Eu penso que esta parte final, cando di terra esta voz que no deserto berra, é moi importante porque coido que el ten unha case certeza, está seguro de que moito do que el fixo ao longo da súa vida foi berrar no deserto, que non tivo o impacto que el lle gustaría que tivese tido, non? Entón, penso que cando el di que no deserto berra, que é algo que volta despois noutros poemas a falar do impacto que a súa poesía, as súas accións realmente tiveron na realidade. Penso que é un poemario moi moi telúrico, por así dicilo, non? Sí, pero aí eu vexo claramente a sensación que sente el de impotencia diante do que puxo a andar e non conseguiu, dos obxectivos que el consideraba que non acadara. Tiña momentos así, Celso Emilio, no que se sentía baleiro, non? Impotente diante do que o rodeaba. Pensa que, ademais, a meirande parte destes poemarios escribiron en Caracas. Estes poemas, perdón, se escribiron en Caracas. Rondaría o ano 71, aproximadamente. E ese amor pola terra e por Celanova de que falábamos está moi clara, moi clara, moi claro, neste poema que se chama Alma da Terra, e que di: lonxana Celanova vinculeira, torre e búrnea da miña mocedade, cando te lembro sai da súa toqueira como un furón de soños a saudade. Unha chuvia monótona e tristeira cae de cote na miña intimidade, e sinto que unha sombra silandeira como un solpor o meu espírito invade. Quero voltar a ti, nai garimosa, colo natal, arxila rumorosa, para calar esta anguria que me berra dende o fondo da noite estrelecida, pedindo amor, pregando fe de vida para ser eternamente alma da terra. Un soneto verdadeiramente fermosísimo, no que, digamos, que fortalece eso que se di, que dixemos aquí e que se di del, ese amor pola terra, a saudade aparece neste poema, esas ganas de volver a, que se van a concretar despois deste regreso, non é físico cando escribe, pero non tardará en selo, xa o sente como propio, non? Entón, esa terra, esa saudade que sente, esa orfandade que sente tamén, e ademais, que de acabe, que tamén nos está dicindo que realmente non é feliz fora da terra. Entón, é moi importante que isto estea aí. Despois, falando así de outros temas, non hai dúbida que el mira cara a infancia, a súa nenez. Pero non sempre as razóns desa mirada, desa ollada, ou digamos, o elemento que produce, non sempre é a ledicia.
Porque tamén, e isto tamén recóllese moi ben en Poemas Carismos, tamén está eses medos, esa soidade que tamén él viviu na infancia. A mí Moraima comentábame que Celso sentiuse moi só moitas veces sendo pequeno, que había, tiña ese amor, que era como ás veces un pequeno, un neno xa maior, agarrándose á forza e ao amor que lle profesaba Moraima. Por iso digo que eu creo que aí quedaron dentro certas vivencias. Por unha banda, ledas, non? Felices. Pero por outra, unhas certas sensacións de medo que todos sentimos en algún momento, de soidade que todos sentimos en algún momento e que a él o deixaron moi marcado. Non? E ese é outro dos puntos que eu creo que a min me une a Celso Emilio, porque eu na miña infancia tamén sentín esa ledicia, pero tamén sentín eses medos e as soidades, sobre todo a partir dos 9 anos. Non? E logo outro tema que hai que dicilo xa é o vento. O vento é, tal vez, un dos personaxes máis simbólicos na poesía de Celso Emilio. Porque, ademais, o vento é como un lugar, é como un espazo que serve para que o poeta converse, parole con él e ao tempo poida reflexionar. Non? É moi importante ese poema tan fermoso, que é un pouco longo, para mí me gusta moito, que é ese que di Ceranova, un vento ten, que a mí personalmente me gusta moito, pero é un pouco longo e non escollín para pero fixándonos nese poema do medo, que estamos falando do medo antes do tema do vento, cando o corvo da noite se pousaba nas derradeiras luces do solpor, os meus ollos de neno enchíanse de bágoas e de lóstregos. O vento, que fungaba nas bereas, era un home langrán envolto en brétema, cun fol o lombo para levarme niños. As albres semellaban fantasmas de cabalos desbocados, agallopando os eidos. Un medo que me viña de arraigames do mundo tremíame no sangue. Pasaba o xornaleiro asubiando con dous luceiros prendidos na ixada e eu tiña medo. Pasaba o cazador con bafexantes cans arrecendendo a toxos e eu tiña medo. O pasar o meu rente e verme os ollos aguniados e pasmos, decíanme, non teñas medo, pero eu tiña medo. Soio, cando chegábanme os meus ouvidos as palabras da miña vella, eu non tiña medo. Agora non comprendo como aquel ser cativo, aquela bella miña tan endébel, nos seus ollos azures, había luces de amenceres novos, son aqueles momentos podía escorrentar tan grande medo. Está aí, non é falta ser moi estudoso para entender que o medo está presente e que recorre a él e que lle dá, non sei se azos para sobrevivir ou afunde un pouco en certos baleiros que non está. E o que lle dicía antes de Ceranova, non o vou ler todo porque é moi longo, ou é bastante longo para o tempo que temos, esa cantiga para dormir un neno que se chama realmente, non? Ceranova ten un vento, Ceranova un vento ten, un vento peleriñante, un vento que vai e ven, un vento que máis que vento é un teimoso roncón fungando polos tellados con grave e tristeiro son. Iste vento magamundo, vai coa lúa, ven co sol, vai cos mozos, ven cos vellos, vai coa neve, ven coa flor. Vai coas nubes viaxeiras, por camiños de romaxe, ven co pandeiro da chuvia, repenicando a paisaxe. De día vai cos paxaros e anda a brincar polas hortas, de noite ven cos morcegos e anda a petar polas portas. E así, nos fala, fai deste vento
todo o que fai é humanizado, o vento, hai un verso aquí que di, o vento atópase canso do seu constante bulir. E isto levoume a min a aprender a humanizar, a personificar personaxes, ou mellor dito, máis que personaxes, digamos que nomes abstractos, non? Eso, a saudade é un nome abstracto, non? E, bueno, pues eu, por exemplo, tantos concretos como abstractos, eu intentei, eu quizáis, porque interiormente Celso Emilio me marcou, e teño moita da miña poesía para os nenos, fundamentalmente, no que hai un libro dedicado aos ventos, o cal están todos aí personificados, a lúa, non é nada novo, porque eso lle pasa a todos os poetas, pero evidentemente tamén é un elemento personificado. Eu teño varios libros dedicados a lúa, o mar, as ondas do mar, é dicir, esa tendencia a personificar, a humanizar determinados nomes, determinados elementos atmosféricos, naturais, etc., que evidentemente dan moito xogo para crear un mundo que, digamos, acariñe o lector, non? Esos dos poemas son interesantes porque Cantiga para dormir a un neno é un poema que a mí me lembra moitísimo a túa poesía tamén, porque aí aparece o vento, pero cun tono máis lúdico, un poema de ritmo máis lixeiro. Moi musical, moi musical. E se presenta casi como unha canción de verse, co vento como personaxe principal, pero que ten tamén un toque oral, non? De poesía popular. En cambio, o que ocorre no outro poema, o medo, o vento nese poema, sinala máis cara a eses aspectos máis atávicos, máis inexplicables da existencia, da nenez, ese medo provocado por diferentes cousas, polo son tamén ás veces do vento, e a voz poética aí non pode superar ese medo máis que cando escoita as verbas que lle di a súa nai. Entón aí o atávico do medo está de algún xeito oposto, contraposto a presenza humana da persoa amada, da persoa da familia, da presenza materna neste caso. Por eso coido que é un moi bo xeito de falar da presenza do vento neste poemario, porque son dous poemas nos que o vento aparece de xeitos moi diferentes. Hai moitos máis, pero estes dous en particular. Unha cousa interesante deste poemario, Antonio, que penso que temos que comentar, aunque sexa brevemente, é o feito de que, como ti dís, a xénese deste poemario está en América, está na súa situación como emigrante en Venezuela, comézase ali, escríbese en grande parte ali, pero despois tamén tra a volta a España, a Madrid e a Galicia, ¿no? Que penso que iso está aí presente. Dame a sensación de que a importancia deses momentos que pasou, desa experiencia que tivo Celso Emilio Ferreiro na emigración americana, tamén se reflicte en certo xeito neste poemario. Obviamente non tanto como na viaxe ao País dos Ananos ou outros textos satíricos, políticos que nos que a emigración ten unha presenza máis clara, pero penso que máis aló de que a xénese estea nese espazo da emigración venezolana, pois hai esa experiencia de Celso Emilio Ferreiro ten moita importancia tamén neste poemario onde o mundo se chama Celanova. É que realmente Celso Emilio viviu nas súas carnes
a dureza, a malicia do centro galego de Caracas. Había, pensa que quen gobernaba ou quen dirixía o centro galego de Caracas era xente franquista, galegos franquistas que se foron a Venezuela a facer diñeiro. Si está comprobado que era toda unha directiva franquista claramente, que lle fixo a vida insufrible tanto a Celso como a Moraima. Moraima me contaba moi indignada e o moito que Celso sufrira. De aí que hai que entender perfectamente ese viaxe ao País das Ananos, que injustamente se lle tratou como que fose un ataque aos inmigrantes galegos, cando non era un ataque a aqueles inmigrantes galegos que, digamos, abusaban, sometían, se aproveitaban daqueles galegos que chegaban para facer o seu diñeiro e deixalos na máis completo abandono e na máis completa miseria, non? Bueno, que isto é así, que realmente Celso Emilio non fala de oídas, Celso Emilio fala do oído, como lle foron pechando programas de radio, como lle foron pechando todas as portas nas que el podía comunicarse, e que o deixaron prácticamente na rúa, non? Entón, Celso Emilio, como poeta que sinala, porque el sempre sinalou, pois, lóxicamente, ten que escribir sobre o tema. E aquí aparece, non tanto como outros, pero aparece. Esos patufos desleigados que aparecen, creo, no Viaxe ao País dos Ananos, ou senón, poderían aparecer igual, porque non pode estar moito mellor definido patufos desleigados todas esas persoas. Eu entendo que iso brotou, quedou aí fixado en Celso Emilio, que o sacou a través da palabra, non? Pero que ademais é importante que saber que en onde o mundo se chama Celanova hai unha serie de principios e actitudes que son expresados nos seus poemas dunha maneira clara. Non debemos esquecer que en onde o mundo se chama Celanova hai unha serie de principios, de actitudes que son expresados nos seus poemas, non? Hai un elemento satírico que ademais eu creo que é bastante común na obra xeral de Ferreiro. Unhas sátiras contra o poder, lóxicamente, quen detentaba o poder en España, como era Galicia naquela entón, unhas sátiras contra o diñeiro, ese afán por enriquecerse, e mesmo contra da vida burguesa, non? E despois, neste libro, eso, o elemento satírico para mí é moi importante, non? Pero hai, de que le vamos falando, evocacións non só da terra de Celanova, sino tamén relacionados coa súa historia persoal. Lugares máis, digamos, máis precisos. Pois para aí pasa Ourense, para aí pasa o río Miño, para aí pasa Leiro, evidentemente a guerra do 36, o que provoca certas reflexións motivadas por todo ello, e logo tamén porque él pensaba, creía na fugacidade da vida, ¿no? E sobre todo cando un xa é maior e xa está un pouco de volta, decepcionado, en algúns momentos enfastiado, un sente aínda máis que a vida foi moi curta, que lle quedaban moitas cousas que facer, que era demasiadas veces voz no deserto, ¿no? E isto todo tamén se atopa aquí en onde o mundo se chama Celanova, ¿no? En ese sentido, un libro con bastantes arestas, pero que todo circula o mesmo a propia experiencia personal, tanto de neno como de adulto, ¿no? Podemos falar, si queres, porque xa o tempo vai avanzando, ¿no? Non sei canto levamos, pero podemos falar da última parte, ¿no? Creo que é moi importante falar da última parte porque esa sección final do poemario que está presidida pola súa muller, por Moraima, polo nome de Moraima, que ademais é unha presenza nese diario de abordo, que é un libro dentro
do libro. É un poemario... pequeno poemario engadido, máis ben, non dentro do libro. No? Bueno, engadido, máis ben engadido, porque este libro, este conxunto, este monllo de poemas que hai aí, ese é un diario, é un, perdón, un diálogo que ten menos que ver co todo anterior, aínda que tamén hai, pero un diálogo sereno coa muller da súa vida, coa muller amada. Con ela conversa e é consciente Celso Emilio e dío aí que Moraima contiña un poder salvador e vitalizador para él. E iso tamén Moraima lo contou moitas veces cando Celso Emilio estaba absolutamente baixo de moral, desanimado, descreído un pouco de todo. A ela lle tocaba ese papel de revitalizar algo que non podía caerse porque era ou seguía sendo necesario, non? Entón, este é unha parte fermosa, fermosísima do libro, no que a homenaxea con poemas de amor, con a que conversa, co que fala e ve aqueles puntos en común, aquelas cousas que viviron xuntos, aquilo está todo aí, non? E podemos atopar dende poemas de agradecemento polo papel solidario, non? Que Moraima tivo aí e moi próximo que desenvolveu na súa vida para facelo máis forte e facelo nun determinado momento máis centrado, non? Máis centrado. Son uns poemas, ademais, de unha complicidade absoluta coa compañeira, non? E mesmo revélalle realmente confidencias que xa vividas, pero revélallas poéticamente, digamos que confidencias de saudade, de soidade, ben profundas, ou relátalle xa certos pequenos encontros coa morte, non? Aí xa é un pouco a coda total da vida, non? O resumo, non? Eu creo que fai algúns dos poemas máis fermosos, e iso que é moito aseguralo, pero dos poemas máis fermosos de amor da literatura galega, non? Pero mesmo neste diario de abordo non faltan declaracións de principios éticos, políticos e estéticos, algo que ademais é común na súa poesía. Entón, estamos diante, para min, de un conxunto de poemas que marcan definitivamente a trayectoria final de Celso Emilio Ferreiro, ¿no? Como cando en xaneiro 1972 parte un di, sobre todo partindo de dous versos de Eduardo Pondal que di: imos bellos, xa imos bellos os dous, sente a sensación da vellez, a sensación de certa impotencia, a que empeza a perder, digamos que azos para moitas cousas, que as forzas parece que lle fallan, non? E simplemente a primeira estrofa deste poema que di: direi as túas sílabas de pomba, mastigarei o son que te nomea, farei dos teus fonemas melodías para encher de volvoretas os olpores, lembrarei o teu nome de mapoula. Aquí non nomea a Moraima, pero si a nomea en xaneiro 1972, parte segunda. Un poema dun rigor exquisito, estructuralmente, e cun gran... A mí me emociona ler este...
Cando quero vivir, digo Moraima. Digo Moraima cando semento a espranza. Digo Moraima e ponse azul a alba. Cando quero soñar, digo Moraima. Digo Moraima cando a noite é pechada. Digo Moraima e ponse a luz en marcha. Cando quero chorar, digo Moraima. Digo Moraima cando a anguria me abafa, digo Moraima e ponse a mar en calma. Cando quero sorrir, digo Moraima. Digo Moraima cando a mañá é clara, digo Moraima e ponse a tarde mansa. Cando quero morrer, non digo nada, e mátame o silencio de non dicir Moraima. A Moraima, cando sementa esperanza, cando chego azul da alba, cando a noite pechada vemos os contrastes, cando quero chorar, cando a anguria me abafa, cando quero sorrir, cando mañá é clara, aí están elementos contrapostos dunha vida que tivo de todo. E logo, a parte final, cando quero morrer, non digo nada, e mátame o silencio de non dicir Moraima. E a morte, cando me leve, o que máis duro me vai resultar é non poder pronunciar ese nome, Moraima. E Moraima comentoume que a última palabra que dixo Celso Emilio Ferreiro cando morreu foi Moraima. Algo interesante dese poema é como realmente o nome de Moraima. Dicir ese nome nesas catro primeiras estrofas ten unhas consecuencias tamén psicolóxicas, mesmo físicas, que se describen nesas catro estrofas. E iso oponse despois o silencio. E o silencio provocado pola ausencia do nome de Moraima, é dicir, a ausencia da súa compañeira vital, da persoa máis achegada a él, equivale ese silencio, esa ausencia, a morte. Entón, creo que, como ti dís, un poema excelente, un poema probablemente dos mellores, como ti dís, da historia e literatura galega, tanto dentro do amor, ou temática do amor, como dentro de calquera outra temática, porque é un poema, ademais, que en apariencia é sinxelo, pero non é en absoluto nada sinxelo, porque ten moitísima profundidade, como moitísima profundidade ten tamén este diario de abordo que nos presenta a un Celso Emilio non só máis intimista, senón tamén, en moitos casos, máis filosófico, falando sobre a morte, falando sobre amor, e falando tamén sobre como él se ve como poeta, como él reflexiona sobre as diferentes cousas que ten feito ao longo da súa vida, as diferentes experiencias que ao longo de todos eses anos foi tendo, experiencias que teñen tamén como punto de unión entre todas elas esa figura de Moraima. É un poema excelente para ir rematando xa a nosa conversa, Antonio. Sí, eu estou convencido de que Celso Emilio Ferreiro, independentemente de todo, era un magnífico lector de poesía. E concretamente, eu creo que Federico García Lorca deixoulle impronta, como os grandes poetas sempre deixan impronta noutros, Federico García Lorca deixoulle impronta. E este pequeno poema que se chama Sin Final, que parte de Anque sei pa os camiños, eu nunca chegarei a Córdoba, de Federico García Lorca. E fai Paco Ibáñez. Exactamente. Fai un poema de 8 versos verdaderamente, digamos, demoledores sobre a situación política. De aí que decíamos que tamén había, aparte deses momentos de amor, o que él conta e confesa a Moraima e conversa con él é un pouco de todo, o seu amor por riba de todo, reflectido nos poemas que él lle dedica con amor, pero ademais, porque é a súa conversadora, é a súa persoa de confianza para poder contar. E este sin final di: adiviña, Moraima, esta adiviñanza. Un país onde o vento
cuento otra vez. Se chama Medo, o Medo, otra vez. Ladran os cans e catro cabaleiros cabalgan polas gándaras da noite, pero nunca chegarán os seus eidos. Eu pensando se os catro cabaleiros... Non sei. Pareceme unha maneira maravillosa de destrozar a propaganda franquista dunha tremenda, da tremenda ditadura que realmente se viviu e que contra aquel loitou e moitas veces saiu perdendo. E que el viviu, ademais, tanto dende dentro como dende fora e despois voltando a Galicia na parte final da súa vida, que é cando publica precisamente este poemario de 1975 donde o mundo se chama Celanova, que foi a excusa, sei que realmente precisamos unha excusa para conversar arredor da poesía, dos versos de Celso Emilio Ferreiro hoxe na miña canle de YouTube Antón GF con Antonio García Teijeiro, poeta vigués, vigués distinguido, que tantos premios diferentes ten acabado coa súa poesía, poesía que está en moitos sentidos influída pola poesía de Celso Emilio Ferreiro. Sei que queres dicir alguna cousa máis, sí, pero gustaría quedo... antes de rematar tamén que desemos a audiencia pois a información sobre cal é a edición que ti manexaches de onde o mundo se chama Celanova de Celso Emilio Ferreiro. Independentemente do libro que eu fixe sobre él, que además me costou moitísimo esforzo levarlo adiante, hai esa biblioteca das letras galegas que, Celso, que Edición Xerais pois foi publicando, eu creo que seguirá publicando, en a que se facían, digamos que monográficos sobre determinados libros dos poetas, dos escritores, poetas clásicos galegos. Concretamente, eu teño esta, bueno, teño esta de Onde o mundo se chama Celanova, de Celso Emilio Ferreiro, edición de Xosé María Álvarez Cácamo, que me parece moi acaída para entender perfectamente a súa poesía. De todas formas, están as obras completas de Celso Emilio Ferreiro, que están contidas en Xerais, moi postas ao día, de hai uns anos, e que realmente son moi necesarias. É dicir, hai que seguir lendo a Celso Emilio, porque Celso Emilio non pasou de moda, por moito que algúns se empeñen en querer demostrarlo. Porque, por riba de todo, él estaba comprometido coa poesía. Independentemente de todo, o primeiro compromiso que él tiña era coa poesía. E a partir de aí, o compromiso con él mesmo, o compromiso coa sociedade que o rodeaba, o compromiso coa familia, o compromiso con moitas máis cousas, coa terra, tal. Pero primeiro coa poesía. E para rematar, eu creo que queda moi ben, Antón, este poema final, digo, bueno, que pode ser final, que non é o final do libro, evidentemente, que se chama Setembro 1972, parte 2. Sí. E terminamos con ese poema. Simplemente, Antonio, quero darche as grazas por estar aquí unha vez máis nos micrófonos da miña canle, Antón GF, decir que se alguén non lé en galego, está escoitar isto, pois pode tamén atopar a poesía de Celso Emilio Ferreiro traducida ao castelán. Non é o mesmo, pero tamén está traducida ao castelán, se alguén quere léla fora de Galicia, e mesmo hai unha traducción, eu sei, ao inglés de Longa Noite de Pedra. Moitas gracias, Antonio, por estar aquí. Foi para min un verdadeiro prazer, como sempre, falar contigo alrededor da poesía de Celso Emilio Ferreiro, e rematamos agora con este poema que vas ler, bueno, para terminar o programa. A satisfacción para min é grande tamén, falar sempre contigo é un prazer, falar de poesía tamén é un prazer, e falar de Celso Emilio Ferreiro, poeta moi querido para min, é un novo prazer.
Setembro 1972, segunda parte. Dous versos de L'Outremont. A poesía debe ter como fin a verdade práctica. E di así: preguntoume un literato, que poesía fas ti? Eu non fago poesía, faime a poesía a min. Como son eu non o sei, soy o sei como non son. Non son un poeta uxeto, non son un poeta sport, non son un poeta fámulo, non son un poeta mol, para darlle gustos burgueses que andan buscando folclor. Que cada poema sexa un acontecemento, algo que está pasando lonxe ou perto. Unha canción, un suceso, un cartel, un berro e tamén, por que non, un beixo. O mundo do futuro non nos pertence. O mundo do pasado no desván embellece. O presente me ateño. A poesía é un arma. Disparemos, moi Celaya, este final.